No Instituto de Vilaxoán levan meses agardando polo gran día. Este domingo o seu centro será o anfitrión da segunda edición de Salnés Ciencia, unha feira onde a rapazada poderá amosar os seus experimentos e proxectos. Levamos desde o primeiro trimestre preparando todos os martes pola tarde, unha hora, preparando o que vai ser para a feira de final de curso. Xogos matemáticos, cociña solar, cociña molecular e moitas outras actividades. Ti ali traballas un pouco no que máis controlas, tamén podes desplazarte un pouco por outros postos para ver os dos demais. Mais que nada o teu traballo sempre será axudar aos teus compañeiros e explicarlle a xente que este interesada no teu posto. O Cotarelo Valledor colle este ano testemuño dun evento que naceu ano pasado en Cambados e no que van participar desta volta 11 centros da comarca. Participan diversos centros da contorna, de Vila García 3, tamén participan de outros sitios, como Cambados, tamén participa o CPI de Portas, hai tanto centros de secundaria como centros de primaria e hai proxectos moi variados, todos relacionados coas ciencias. No caso do Instituto Vilaxonés, a rapazada presentará proxectos do máis variado, entre eles salienta unha proposta de cociña molecular. A cociña molecular é facer unhas boliñas como as sorbis das piscinas de auga con comida. É dicir, triturar comida e co seu zume botalo nuns produtos como ácidos, formanse esas boliñas, as cales despois pódense comer. Na feira van facer unha demostración en directo, como tamén tentarán preparar algún alimento a través das cociñas solares que están a desenvolver na clase de tecnoloxía. Cogemos un cartón de grandes dimensiones e hai que doblarlo e cortarlo de formas determinadas. Cóllense latas, córtanse, píntense de negro e se pegan a botes de cristal. Logo pódese meter no cartón que está recubierto de papel albal e como que se cerra e aí pódese calentar a comida. Un proxecto que, máis alá da parte tecnolóxica, supón que o alumnado afonde noutras materias. Se traballan moitas cousas como de onde ven o sol, de onde está en verán, onde está en inverno, o sol alto en verán, o sol baixo en inverno, os alimentos que se poden empregar, a sostibilidade de reutilización de materiais, cantidade de cousas que son moi transversais e, sobre todo, ao final de curso hai unha experiencia que comer nada máis que ca enerxía do sol. Pero a proposta deste grupo inclúe tamén unha parte máis lúdica con distintos xogos nas que as matemáticas son a clave. Por aquí hai como unha especie de círculo que tiene unos agujeros y hay estas cosas que tienen unos números y tú vas pescando así y cuando se termine el tiempo lo sumas hasta que te dé el número que te aparece aquí cuando le das. E como eles, todos os centros levarán as súas propostas que van ser expostas na Praza da Peixería durante toda a mañá do domingo.